Bo día, o próximo lunes vaise cumprir un ano das eleccións europeas e non está de máis lembrar como Galicia respondeu. O Partido Popular de Galicia sumou case medio millar de votos, máis votos que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego xuntos. Gañamos no 97% dos concellos galegos. Ourense e Lugo foron as provincias con máis apoio ao Partido Popular de España. E, grazas a iso, somos o único partido con 2 eurodeputados. Demostramos que, cando lle preguntamos aos galegos e galegas nas urnas, pois somos maioritariamente a súa resposta. Do mesmo xeito, non está de máis lembrar como o independentismo galego fracasou. O Bloque Nacionalista Galego estafou hai un ano a todos os galegos e galegas, cun desconto no tempo do uso do seu escano, medio galego, medio catalán. Ao Bloque, a Ana Pontón non lles chegou con mentir sobre o seu programa nas eleccións autonómicas, nin ocultar aos seus socios nas europeas, que tamén esconderon o seu reparto de tempos co independentismo catalán. O seu escano no Parlamento Europeo convertiuse nun engano. Xa falta menos para que o seu escano se converta nun escano en mans do independentismo catalán, unha vez se cumpra co pacto que ocultan a todos os galegos e galegas. Por outra banda, como saben, mañán celébrase a conferencia de presidentes e pola experiencia que temos, pois Galicia vai coas expectativas baixas. A última conferencia de presidentes e a última reunión de Alfonso Rueda con Pedro Sánchez foron estériles. A sensación é que o Goberno central non ten a mínima intención de escoitar nin de pactar absolutamente nada. Está claro que non é unha perspectiva demasiado ilusionante asistir a un monólogo de Sánchez, sobre todo cando o obxectivo evidente é tapar o ruído atronador que fan as cloacas socialistas. Con todo, Galicia non vai renunciar a facerse escoitar e a elevar as nosas inquedanzas e prioridades a todos os foros nos que estea presente. Con Sánchez presente na conferencia de presidentes pode pasar de todo, mesmo que aparezca Aldama pola esquina. Pero, por desgraza, isto non é unha broma. Estamos vivindo en directo a degradación de España, a caída do Partido Socialista e o adeus a Pedro Sánchez. Cando parece que nada pode ir a peor neste epílogo do Goberno central, sempre aparece algo novo. Nin os galegos, nin o resto de españois merecen os espectáculos que levamos vivindo nos últimos meses, que xa son incontables. O sanchismo está arrastrando o nome de España polas cloacas e o que pasou onte non foi un circo, foi un sinal máis de que o Partido Socialista está en caída libre. Estamos ante un Partido Socialista sostido, entre outros, polo Bloque Nacionalista Galego, que está atrapado nas súas propias mentiras, nas súas propias trampas, en un sistema absolutamente corrompido. Unha verdadeira vergoña. Eu, por iso, pido respecto para España. Ímolo exixir alto e claro este domingo en Madrid, nunha concentración pola democracia fronte á mafia, na que estará o presidente Rueda, estarei eu e haberá unha boa representación de Galicia. Unha concentración en Madrid que imos encher para decir que xa está ben. A calquera demócrata, sexa de esquerdas ou de dereitas, debería preocuparlle que dentro do Partido Socialista haxa tramas mafiosas. Tamén a Ana Pontón e a Xosé Ramón Gómez Besteiro, que, por suposto, están invitados á concentración, eles tamén deberían dicir xa basta, condenar o goberno das cloacas e pedir eleccións xerais, como fixeron outros destacados membros socialistas. Pola miña banda, máis nada e moitas gracias. Se teñen que facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Ben, pois, moitas gracias. Tedes turnos pedidos logo ou como é isto? E un alto cargo tamén dentro do partido está na executiva, presidente do comité electoral, se non me equivoco, non sei se vai tomar
Ben, Alfonso Villares ten solicitado a súa baixa temporal no partido e, como non podía ser de outro xeito, pois aceptamos a súa decisión. Se dicía o presidente da Xunta que agarda recuperalo para a vida pública dentro do partido, confirma eso no tempo. Ben, en primeiro lugar, eu quero desexarlle a nova conselleira, a Marta Villaverde, pois o mellor, non? A administración ten que seguir e confiamos en que esta situación poda resolverse o antes posible e que Alfonso Villares poida demostrar canto antes a súa inocencia. Dimitir é un xeito, bueno, é un xesto que lle honra, non? Para poder defenderse no ámbito que corresponde, que é o ámbito xudicial. Ademais, é de valorar que renuncie ao seu aforamento e se defenda como un cidadán máis diante da xustiza, e isto contrasta co que estamos vendo en outros sitios de España onde ocorre o contrario, que se aforan para evitar a administración da xustiza de un cidadán normal. Por tanto, creo que o paso que toma é o mellor para él e para todas as institucións. Cree que este paso teria que ter chegado antes? O presidente da Xunta decía que o sabía de fevereiro. Non sei se creen vostedes que se debería ter pedido a dimisión antes. Bueno, eu, como se pode imaginar, me remito ás palabras do presidente da Xunta nese ámbito. Que lle parecen as críticas dos partidos da oposición falando dun feito moi grave que exixenlle explicacións ao presidente da Xunta? Bueno, como dixen, eu creo que é evidente a diferenza de proceder entre outros partidos e o que fixemos nós, o que se fixo dende a Xunta de Galicia e o que fixo Alfonso Villares. Creo que non hai ningún tipo de comparación. O presidente decía que ele coñeceu desde fevereiro. Vostede como novo do partido, que o asunto do partido, cando soubo isto? Eu entereime onte. Ben, moitas gracias.